se chama este estilo de tango, víbora? Este estilo de tango chámase Ao Límite. Mira quen baila, También. Hoxe, Air Galicia... Catástrofes aéreas. Avellana. Espectáculo. Humor inteligente. Betty e Costolla. Non lo perdan. Os Ligonautas. Só dende o optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. E agora, compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, nazón de Bereuán. Alá atrás, o meu sobrinho foi a Sanxenxo cuns amigos. E alú tiveron un malentendido cuns fodechinchos que falaban español pechado que non se lles entendía. Eu podería relatarvos todo o episodio completo, pero en trocas de facelo falando, prefiro facelo coa expresión máis xenuína do noso sentir. A rumba. Juntáronse catro un día traidores españolistas, toparon cun mozo bravo, patriota independentista. Ai, vai o mozo independentista a correr tras dos españolistas. Ai, vai o mozo independentista repartindo leña coas túas mans. Que tal lles parecería a todos os españolistas que lles deran nos fociños os patriotas independentistas? Alaban os independentistas a baterlles aos españolistas, a dar chollo a todos os dentistas e os traidores cos dentes na man. Son maiores de idade. Pero non somos maiores de idade, neno. Tío, que non somos xente moi seria e moi formal, Pois todos pantalóns, que nos vai pillar. Veña, mocosos, pa casa se non queredes que vos parta a boca. Tío, pero mira o carné. Veña, arrancando, home, a ver xabarín, veña. Será bona, o xabalín. Tío, pero eu flipo, tío. Non sei como se pudo dar conta de que non somos maiores de idade, porque a falsificación do carné é boísima. Descarao, Costolla. Para min que foi un chivatazo. Fijo. Faise a vida costa arriba, non se queixe. E oro ten Alfredo, o desequilibrado. E di vostede que quere ter xunta a toda a familia. Si, señor, moi ben. Que cousa máis bonita. A familia debe estar sempre xunta. Sí, aquí os teño a todos. As cinzas do meu pai. Un honor. A miña nai. Un placer. Digo, sinto. Este é Bob, o gran danés da familia. O gran danés. Aos cans tómaselles moito cariño. Sí, moito. Moito. Moi ben. E así que vostede quere que metelos a todos nun mesmo xarrón.
Eso é. Confío en que vostede atope un recipiente adecuado para que estean xuntos. Ademais, parece unha gran idea. Sería un xarrón como un panteón familiar. Que idea máis bonita. Verdade? Sí. Moi ben, confío en vostede. Eu agora teño que ir ao médico, que teño cita, pero nunha hora estarei de volta. O médico? Pero Sí. para qué? Se está vostede estupenda. Ai, que tonto. Ben, confíe en min. Deixa vostede a súa familia en boas mans. Ai, moitas gracias. Que lles parece? Sí, pouquinho para. Xa sei. E este? Sí, demasiado moderno. Xa sei. Que lles parece este? Perfecto, non si? Sabía que lles ia gustar. Ben? Pois ímoselo. Primeiro a señora. Ben, e para rematar, a mascota de familia. Bobby. Entra, Bobby. Vai, escapouse mo can. Bobby, Bobby. Pasa para casa, Bobby. Pasa. Bobby. Ai, moi ben. As pulgas. Fantástico. Vamos. Ben, perfecto. E agora, o que iría moi ben sería unha bonita lazada, cunha fita de cor negro. Sí, iso é. Ben. Que fatalidade. Vaya. O buraco de Avellán. Comeza unha nova xornada de traballo para o noso esforzado heroe Avellán. Mira como disfruta. Ai, bandida. E como move eses dediños. Para arriba e abaixo. E que estará a fozar todo o día aí nese computador. Avellán. Estáste quedando atrás. Hai que poñerse o día. Teño que informar. Me maremuro. A ver, ti, alma perdida. Teño que falar contigo. Que pasa, Burín? Quero facerche unha pregunta. Buah, neno. Se me vas marear a cabeza cos teus rollos. Non seixas maleduquinada. Atente. Que fai unha rapaza nova a fedellar todo o día nun aparato como este? Está mirando algo por internet. Pero se está moito tempo, está chateando. Chateando? É iso que? Tomar viños? Chatear, neno. É falar por internet. Controlas. Falar? Pero logo de que fala? ¡Ja! De sexo. É unha cousa. Ese che dou a ti 5 piruletas e me aprendes a chatear a min. E o tipo noxento vai e me di que me peda 5 iPods e lle aprenda a chatear por internet. 5 euros? Sí. Buah. É que se cree que pode mercar a miña dignidade, neno? É que non, ese tipo non ten nin principios, nin moral. Sí. Betty, que se chama o portátil? E ela segue aí, dándolle eses dediños. Ai, coa cantidade de cousas bonitas que lle podía dicir eu, señor Raposo. Quen será agora? Hola, ten un momento. Non, miseria, lárgate.
Que levas aí? Un ordenador. E con iso podese chatear. Claro, roubamos o internet ao abogado e xa está. Perfecto, pasa, estás na túa casa. Chaval, acomódate. Queres unhas galletas? Non. Un colacao? Non. O que quero é negociar. Por 5 euros enseño a chatear. 4. 5. 4. 5. 3. Vale. Perfecto. Vouche lamber eses calcetins rosas que levas postos. Os calcetíns? Este tipo coñece os meus gustos. Estás me poñendo a 100. Vouche meter a lingua ata o fondo do pozo. Do pozo? Digo pozo, pero quero dicir perdachiña. Isto é literatura. E na literatura, cando queres dicir unha cousa, tes que dicir outra. É o que se chama unha metáfora. Bueno, xa está. Eu quero os meus 2 euros. E dalle cos euros, pero serás materialista. Mira. Estás respondendo. Tes que vir visitarme o meu piso, que ben sabes onde vivo. Diola, a informática é moito machiño. Pois non sei. Mira, Avellán, xa quedaches con ela. Para iso sirven os chás. A mí se me dan os 2 euros. E dalle cos euros, pero serás materialista. Veña, lárgate de aquí. Acabouse vivir do conto. Fora. Marcha, e lévate ese frasco. Non te necesito para nada. Sei defenderme solo. Larga de aquí. E os meus 2 euros que? Hola, Costoia. Hola, Vanessa. Onde vas ti, lobo de mar? Eu marchaba. Ven aquí, anda, que che quero ensinar unha cousa. Xa, pero que eu ia... Non queres un bico deses metendo a lingua? Como dicías ti, ata o fondo do pozo. Do pozo? Queres ou non? Agora. Hai que estar preparado para todo, señor Raposo. No sexo de hoxe en día, a boca é indispensable. Hoxe coa boca fanse maravillas. Escoita como está. Doente. Ai, como a puse. Ferve como unha locomotora. Eu nunca fixen agradar unha dama. Xa lle contaré, señor Raposo. Xa lle contaré. Hola, Avellán. Hola, Avellán. Que faste aquí? Cantinflas? Nada. Nada. Veña, larga de aquí. Avellán, eu creo que houve unha confusión. Confusión vouche metero a ti. Lisca, pasparme. Cucu! Ven, corazón, que estou moi soiña sen ti. Aprende, idiota. Hola, chegou Papá Noel. Pero que? Largo de aquí, enfermo. Policía. Policía, non te me poñas periquita, que ainda che vou ter que atar a capa. Pero que di vostede? Vai a ver quen son eu. Cuidado. Pero, no, na cabeza non. Vale. Menuda fera, Peleona, chavala. Non vexes como quedou ela. A revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Este é un chiste sobre un galego que vai en taxi. Empeza ben o chiste, non vai en burra nin en carro. Vai en taxi. Un galego vai nun taxi e dille ao taxista: vostede é bo para as adiviñas? O galego queda mirando e... sei, pois a ver se sabe esta. Quen é o fillo da miña nai que non é o meu irmán? O galego queda pensando e dille: non teño nin idea.
Quen vai ser, home, son eu. O galego marcha para casa, ve a súa muller e dille: Manuela, a ver se sabes esta adiviña. Quen é o fillo da miña nai que non é o meu irmán? Ela queda mirando e non teño nin idea. Quen vai ser, burra, o taxista que me trouxo do centro? Non lle vexo a gracia por ningún lado. A familia galega é moi complexa. Moito. Doutor, estou preocupadísima. Vostede que cree que me pasa? Está clarísimo. Sí. Salta á vista. Non me diga. Vostede está embarazada. Embarazada el? Pero iso é imposible, doutor. Pois sí, señora, de 7 meses vai ter xemelgos. Pero eu non podo estar embarazada. Eu non fixen nada para estar embarazada. E logo esa barriga? É que estou engordando. A min gustame moito comer. E son de oso ancho. E teño tendencia a engordar. Non, señora, non é por iso. Vostede está embarazadísima. Pero, doutor, iso é imposible. Todo o mundo sabe que para que unha muller quede embarazada ten que bañarse na mesma piscina que un home. E eu nunca faría eso porque me toma. Non, señora, as mulleres quedan embarazadas por practicar sexo. Vostede nunca practicou sexo cun home. Sexo, eu? Doutor, eu son unha persoa moi formal. Vostede nunca fixo o amor. Facelo amor? Pero que somos? Animais? Somos bestas? Nunca practicou o coito. O qué? Señora, mire isto. Está claro. Atenda. Fixo algunha vez isto. Sí, isto sí, co meu mozo. Isto. Oh, co da froitería. E isto. Iso co mellor amigo do meu mozo. Oh, isto fixeno cos dous tipos que me viñeron a arranxar a persiana outro día. Co equipo de fútbol sala. Pero, doutor, unha muller non pode quedar embarazada por facer iso. E cando queira demóstrolle. Carallo! Outro! Ostra, que pasada, tío. Este é un bolso de bucho. Digamos, pero este non dá a talla. É que te importa a ti? É un bolso carísimo, vale un pastón. Mira, mellor vou soltar outra vez. Que po ano cando medre vai dar unha maleta buísima. Aí fala, non podemos estimar nos nosos ríos. Temos que mirar polos nosos recursos naturales. Hala, marcha, pesqueñín, marcha. De seguido, un sketch clásico. Son o seu guía turístico para mosarlles a fermosísima cidade de Santiago de Compostela. Se vostedes teñen algunha dúbida, non dubiden en preguntarme a mí. Bueno, pois esta é a famosa Praza do Obradoiro. Isto de diante é a catedral. Aquí á esquerda, o Hostal dos Reis Católicos. E xusto detrás, o edificio do Concello. E ali foi onde lle dei eu por primeira vez un bico a unha chavala. Pues qué bonito, Cari? ¿A que sí? Bueno, tú cállate, que igual abren la boca y jode el momento. Sigo usted. E aquí está a Praza de Praterías, que colle o nome do oficio dos artesáns que traballaban este nobilísimo metal. Ali toqueille por primeira vez os peitiños a unha chavala. Os tiña tesos, duros, firmes como queixos de tetilla. Joder, gallego, como nos estamos poniendo, macho. E isto é San Martiño Pinario. Unha maravilla da nosa arte. Mira, viches, debaixo daquela columna. Toqueille por primeira vez o cuello a unha chavala. O tiña blando, fresquinho, desfacíase nas mans como queixo. Inda me ule. Bueno, e isto é o Hostal dos Reis Católicos. Aquí na Idade Media é onde curaban os peregrins. Oiches, e aquí foi onde lle toquei por primeira vez o hemisferio sur a unha chavala. A Pachocha. Hostia, la Pachocha. Oye, ¿y podríamos nosotros ir a ver lo que es el interior de...? Agarra un momento que estamos, o que estamos. Toquei a base de ver. Pero levei unha sorpresa. Porque non era unha muller, era un travesti. E tiña unha barra de pan que aquelo daba medo. Pero me dixe, Avellán, ti bótate pa diante, porque unha oportunidade como esta igual non se volve a presentar. E veña. Chamábase José Antonio. Facíase chamar Mimí, pero chamábase José Antonio. Era tenente da Legión. Tratoume moi ben, foi moi cariñoso comigo. José Antonio. Permítame usted. Que tempos. Epa. Bueno, pois, aquí remata a visita a famosísima cidade de Santiago de Compostela. Espero que estén satisfeitos, agardo velos por aquí o ano que ven. Bos días.
Venga, nos vemos, paisano. Qué cosa más bonita, más bonita, más bonita. Bueno, y qué romántico, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú lo más romántico que has visto en tu vida ha sido una vasija llena de morteruelo. Anda, anda, venga, pasa que me tienes contento. Vámonos al Franco a ver si nos dan de comer. Oxe, os tiranos mortos en... Sorpresa, sorpresa. Ai, musolonciño. Ai, estou dando voltas ao sentido e aínda que me maten non sei que nos poden traer aquí hoxe. Pois dis que é amigo teu, Adolfo? Sí, pero é que amigos, agora mesmo non caio, É que ti, amigos, o que se di amigos os xustos, Hitler. Mira quen fala Stalin, pois eu tiña amigos en Europa, en parte do estranxeiro. Sí, ti era lo que se di moi popular. Como está o chino hoxe? Fala o chinito que non tiña un amigo que miraba pa él. Pólanse indo, a un os deportaba, a outros os torturaba, a outros os mataba. É a vida, é o que ten cando está de ser, está de ser. Hoxe estás E mañá non. E o convidado sorpresa desta noite é... Francisco Franco! Ai, Franquiño do meu corazón, claro, Paco, hombre. Pero que tal? Españoles todos desde Endaya, que non nos veíamos. Vencido e desarmado el ejército rojo. Que diamona é esta do exército roxo? Vou meter un fogo lá. A mí la legión. Stalin, séntate aí, por favor, home. Non ves que é unha persona maior? Hai que respetala, que se vai algo sentido. Fala aí, home, fala. Queda inaugurado este pantano. Pois sí que ten gracia. Ai, che, Franco, é que tal a muller? Ai, ten unha muller, o tipo, ele non vale un carallo. Agora a muller está cachonda, pero cachonda. La mujer española, morena, sufrida, trabajadora y cara al sol con la camisa nueva, con bata de cola, que cuando besa es que besa de verdad. Como está do riego este home? Un cachondo, a mí faime gracia o tipo este, Home, comunista non se lleve, Está de calados que ustedes agobiando. Escoita, Paquiño, el ojo, que tal polo Paz alá de Meirás? Contanos. Muy bien, hemos dado una fiesta esta semana con gaiteros y lo pasamos divinamente. Después de inaugurar esta magna obra, puedo decir que ayer estaba... Pero Paco, te hermana, y mira cómo me estás poniendo todo, coño. Pero aquí ven, burra, que vamos a tener un chantante coitelo. Ay, mamá. Ala, xa está. Oh, animalín, Jesús. Animaliño sí, pero despois ven que papa los chourizos, Mira, Paquiño, ano que ven facemos la matanza na casa da aldea, como toda a vida. Pero ti toleaches, home. Non ves que facer a matanza na casa é ilegal? É ilegal facela na casa e non é ilegal facela no piso. Non, no piso tamén é ilegal. O que pasa é que na cidade a xente non anda largando nin denunciando por aí, non sabes? Mira, levámoslo ao matadero, como toda a vida de nuestro señor. Pero ti toleaches, home. Ti non és galega nin és nada. A matanza é algo familiar. Por favor, unha matanza nun matadoiro. Iso é como facela a noite boa no parking do Corte Inglés, home, por favor. Veña, agora deixeme coller o soplete que vou deixar o porco máis depilado que as pernas de Madonna. A ver quen é aí, ó. Son o axente Bermúdez da Policía Gastronómica. Podo pasar? É que nos colle un mal momento, home. Xa imagino. Acabamos de recibir unha denuncia. Polo que parece é posible que nesta vivenda se estea cometendo unha matanza ilegal. Que disparate, home. Pero de onde saca vostede que aquí estamos a matar un porco? Os berros do animal agoniante sentíanse na rúa, señora. Berros sí que había. Pero de aí a dicir que estábamos matando un porco... Daquela que emberraba. A miña sogra. Que, home, se miña nai máis está tanto o día berrando. Que se pago eu, que se non deixo se pago eu... Polo que se ve hoxe a discusión foi a máis. É porque o di. O coitelo, o soplete, as roupas manchadas de sangue. Mire, non lle vou mentir a xente. Hoxe a verdade é que a cousa foisenos un pouco das más, sí. Chame, sí. Bon, mira, miña nai emperrouse en que o viño da comida ten química. E está a dicir, sí, ten química, pero é boa porque mata os microbios. Claro. E ao final, teu pau miña variada... Aí está, e as dúas temos moito carácter. Fomos cantando e pasou o que pasou. E como está, vello? Un respeto, Sí, perdón, quero dicir a súa sogra. Perfectamente. Puxenlle unhas tiritas e marchou con unha chispa a xogar ao cinquillo Eicas do Inserso. Está como a nova. Pois,
Se é unha trifulca familiar, eu aí xa non teño competencia. Veña. A seguir ben. Ala, isto siga bien, a xente, tío. Está loquiño. Hola, hombre. Perfecto, Casi nos pillan, casi nos pillan. Señores pasajeros do voo Air Galicia con destino Santiago de Compostela, acabamos de tomar terra. Por favor, vayan baixando ordenadamente e lembren, leven con vostedes o seu equipaxe de man. Perdón, disculpe, señorita, non quero molestar, pero é que me parece que ainda estamos voando. Muller, a señorita sabe facer o seu traballo. Ala, xa saleu a listilla que ten que salir sempre, que todo o sabe. Vamos a ver, señorita, se non é moito molestar, que sabe vostede de avións? Eu deseño avións, son enxeñeira aeronáutica. Bueno, pois mira, saberá moito, pero eu son auxiliar de voo dende hai máis de 30 anos. Bueno, o certo é que empecé moi nova nesta carreira, nesta profesión sobre todo. Somente tiña 5 anos. E se o único avión está voando, se o avión está en terra, está en terra. Así que, vamos, para baixo todo o mundo. Pero eu creo que non é por discutir a poñerme maleducada, pero me estamos voando, muller. Ai, que pesada esta! Ai, moito lle gusta discutir. Muller, se a señorita di que estamos en terra, estaremos en terra. Cariño, eu non é por discutir, xa sabes que non me gusta discutir, pero é que estamos no aire. Págale caso ao marido para baixo, hombre! Vale, vou porque non quero poñerme maleducada, pero estamos no aire, señora. Ai, para baixo, cariño, cariño. Estás atrancando a porta, esta xente quere sair. A ver, señora, que non temos todo o día. ¡Abaixo! Sempre queres ter razón. Ai, o que temos que aguantar as azafatas, o que temos que aguantar, A ver si iba a tener razón a pesada esa. Ai. Ai, xogala, gracias por viaxar connosco. Ai. Aquí va a ter razón a pesada esta. Ui, que marrón. Ui, cando yo conto ao comandante vais a tronchar coa risa. Co que lle gustan a él estas cousas de aventura. O peor é que llemos decir agora ás súas familias. Nada, pois digo que se entoxaron en baixar a comprar cacahuetes e tiráronse todos de golpe. Anda! Peanuts en inglés. Parecía que hoxe todo ia ben. Que non tería que comparecer ante todos vostedes a lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non. Estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. Ala, listo. A mexadiña é para casa. Mi má, Vaya ferramenta, que ten vostede, E non vexe como traballa, amigo. Estou encantado. É que semejante taladro, Na vida vin un así. Vai de aí, ó. Pois collo. Collo. Pero que vou coller, Ya me veña, non se corte. Bueno, mira que raspado. Pero eu non me falaba dese taladro, eu falaba de... Da súa ferramenta que ten aí. Ai, condenado. Que? Pois, hoxe ter que dicir unha cousa, pero hoxe hasta teño a broca pequena. É por migón, non? Sí, tecnoloxía punto, alemán, Black and Becker. Black and Becker. Sí. Que máis nos queda por ver? Aonde imos parar? Señoras e señores, amigas e amigos, todas e todos. Ata a semana que ven. Que somos? Animais? Somos bestas? Dios. Tecnoloxía alemana, primeira parrilla de salida. Perdón. Carai, vaya ferramenta ten vostede, Non sabe como traballa, amigo.